Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Luís Celeiro, xornalista e escritor, para falar do seu último libro, que foi tamén o protagonista do último Foro La Región. Que tal? Benvido. Ola, boas tardes, moi ben. Hoxe falamos de Andares, que é o que nos imos atopar cando abramos este libro. Bueno, calquera que abra este libro vais a topar con 100 e pico páxinas de texto, con artículos, con 160 artículos distintos, aglutinados en 9 temas, que falan da realidade de Galicia, da sociedade galega, da lingua galega, que falan de nós, dos galegos. Son, digamos, artículos publicados na región ao longo de moitos anos, nunha sección que se chama Tía Manuela. Precisamente, o estar tan espallados no tempo, escribiuse Sempresa. É tamén para ler Sempresa e como invitar aos creadores, incluso a que non sempre temos por que correr para facer as nosas obras, que podemos dedicarlle anos. Naturalmente, neste caso concreto, bueno, estes artículos, esta sección empezou no ano 15, perdón, empezou no ano 15 e os artículos que están aquí son hasta o ano 20. Están hasta o 20 distribuídos en 9 capítulos e fíjate, é curioso que este libro podes empezar a ler con toda a calma do mundo polo principio, polo final, porque cada artículo, digamos, que é unha peza que comeza e acaba en si mesma. É dicir, que podes ler un artículo ou ler outro, abrilo polo medio, polo final, e aí vas a topar un artículo da temática que máis te interese para poder seguir noutro día, noutro artículo calquera. Como se lle ocorre comezar esta serie? Que inquedanza tiña para facelo? Bueno, eu son periodista e a verdade é que o meu afán e a miña profesión é contar cousas, non? É facer información e trasladar a través da opinión e da interpretación, trasladar a miña visión do mundo e da sociedade galega á sociedade e, sobre todo, aos lectores. Neste caso concreto, os lectores da región de Ourense ou os telespectadores que están agora véndonos a través de Telemiño, non? Pero, encima, hai outra cousa importante, é dicir, eu creo que a opinión e a interpretación debe estar cargada ou sobrecargada, se é posible, de elementos que inciten á población e aos lectores á reflexión, que inciten a pensar e a repensar as cousas para afrontar novos camiños cara ao futuro, non? E nesta línea están os artículos da Tía Manuela. Tanto xornalista como escritor, é difícil facer reflexionar a xente nun momento no que prácticamente non queremos casi pararnos a pensar? Bueno, eu non estou de acordo. Eu creo que a xente nestes momentos ten que pararse a pensar. Eu creo que ten que pararse a pensar e que quere pararse a pensar e a reflexionar, aínda que hai, efectivamente, quen incita a que non se pense. É dicir, o poder, por dicirlo de alguma maneira, o poder, os poderosos, os que queren ter un pueblo dominado, estes prefieren que a xente non pense. Os que estamos do outro lado, os que pensamos que hai que avanzar, que hai que andar, que hai que camiñar cara a un futuro próspero, estamos convencidos, absolutamente convencidos, no meu caso, de que hai que botar man da investigación, da lectura, do estudio, da reflexión e do traballo. E incluso botar man do sentido común. E como influencia a súa traxectoria tamén a súa forma de escribir e de reflexionar? Bueno, a miña trayectoria, non sei moi ben como dicirche. A miña trayectoria é unha trayectoria pois que foi... Eu nacín hai case 70 anos nunha aldea do interior de Galicia, cando o interior de Galicia estaba cunha población moi elevada en número, nunha sociedade que era total e absolutamente primaria, e hoxe esa sociedade desapareceu. Hoxe a sociedade primaria
daquelas aldeas onde eu nacín, e dos interiores de Lugo e de Ourense, hoxe non existen, non? E é máis, creo que hai que facer unha profunda reflexión para ver o porqué isto ocurre e a ver que tipo de solución podíamos poñer para evitar este baleirado da terra e das aldeas do interior de Galicia, que temos unhas paisaxes, uns lugares, uns medios e unhas condicións extraordinarias para poder vivir ben. E dá moita pena, de verdade, ver que as casas estánse derruindo, que se están derrubando sobre si mesmas, que estamos quedando sin aldea. E como moi ben dicía outro día un titular de la región de Ourense, se desaparece o rural, desaparece o país. E cando botamos unha mirada atrás, o pasado, tamén nos pode axudar esa análise a non cometer os mesmos erros ou a repetir aquelas cousas que si funcionan, non? Sí, ou non, non sei. Non sei. A verdade é que o pasado eu creo que debe coñecerse, eu creo que a xente, o home, ten que ter memoria, o pueblo ten que ter memoria, e tendo memoria e reconocemento dos pasados, podemos afrontar mellor o futuro, e podemos camiñar mellor, ou, sobre todo, camiñar por un terreo máis firme cara ao futuro. Creo que é fundamental o coñecemento e o que haxa transmisión do coñecemento hacia as generacións novas e dunhos para os outros, non? Para que haxa un intercambio de opinións, de interpretacións, que haxa un intercambio, que haxa un diálogo social que faga que os distintos sectores da sociedade podan entenderse e en común será a única forma para poder avanzar e para poder parar a desfeita. Non só a desfeita do rural, senón outras, porque estamos nun mundo en donde hai, hoxe por hoxe, demasiadas desfeitas, non? É certo que entendemos a non escoitar o rural. Quero dicir, que ás veces podemos infravalorar non sei se reivindicacións ou explicacións que se nos dan dende ese mundo rural que esmorece e parece que estamos como mirando para outro lado. Sí, é moi próximo, moi cercano esta opinión de que non miramos no noso arredor, cando no noso arredor é donde máis habería que acentuar a mirada. E creo que no noso arredor, no noso entorno, hai unha riqueza cultural importantísima e hai unha riqueza cultural que nos pode proyectar cara ao futuro. E se non a temos en conta, fracasaremos, non? Creo que é moi importante valorar e revalorizar o noso propio para despois camiñar cara á súa expansión, non? E cara a ter un futuro próspero e un futuro mellor. No rural e fora do rural, tamén nas cidades, non? Unha cidade como Ourense, tan cargada e tan chea de riqueza cultural, arquitectónica, paisaxística, ten que ter un respeto enorme a si mesmo. É dicir, é fundamental revalorizar o propio para poder proyectarse para o futuro, non? Pois moitísimas gracias por acompañarnos. Gracias pola oportunidade, moitas gracias. E grazas a vostedes por estar con nos nun programa máis. Vémonos no seguinte. E lembren que poden acceder ao contido entero do foro a través da páxina web de la región.